Este ano o San Froilán concentrou os seus 2 días grandes na mesma fin de semana. Con 200 de actividades deseñadas para todos os públicos, as patronais de Lugo prolongaránse ata o sábado 12 de outubro. O venres 4 a gran festa do outono galego abría co pregón de Luz da Riba. A deputada de Turismo Pilar García Porto asistiu ao acto no que a artista lembrou o Cúmulum, proxecto que no 2000, coa axuda de 5.000 persoas, arrodeou a muralla cun milleiro de libros para promover a súa declaración como Patrimonio da Humanidade. Con antelación tivo lugar o tradicional desfile de gando polo casco histórico cos máis selectos exemplares de razas autóctonas. Con el, o San Froilán recorda as feiras de antano que acollía a cidade. En canto á programación musical que se está a desenvolver en diferentes escenarios, Fillas de Casandra ofreceu na Horta do Seminario o primeiro dos principais concertos deste ano coa súa mestura de música tradicional galega e sons electrónicos. Dende hai 52 anos, o San Froilán rende homenaxe ao traxe tradicional galego co desfile do Domingo das Mozas, un día no que as vestimentas tradicionais locen tanto na pasarela como nas rúas. Logo do desfile, a comitiva de autoridades, acompañada de veciñanza e visitantes que encabezaba a alcaldesa de Lugo, Paula Alvarellos, dirixiuse ao Parque de Rosalía de Castro para asistir á ofrenda escritora. O presidente da Deputación, José Tomé, asistiu ao acto no que este ano actuaron como oferentes a artesán Marga Portomeñe e a escritora Ana Carreira. A Deputación colabora coa festa declarada de interese turístico nacional que se celebra dende o ano 1754. Maila a choiva, o San Froilán atraeu un numeroso público lucenses e foráneos ao recinto feiral onde, ademais de divertirse nas atraccións, puideron degustar nas casetas o prato distintivo do San Froilán.